Atende sempre as indicacións do comprobador verificador. Retira os obxectos persoais. Non esquezas a hixiene de mans antes de poñer o SEPI. Pon o primeiro par de luvas. Pon o traxe ao mono. Os puños deben quedar por riba do primeiro par de luvas. Pon as calzas por riba do mono. Pon a bata. Pon a protección respiratoria. Recorda revisar as fugas e o seu axuste. Pon a protección ocular. Pon o caperuzo, o gorro e pecha o mono. Axusta o gorro e o mono coa protección respiratoria e ocular. Pon o segundo par de luvas por riba dos puños da bata. Verifica e axusta conxuntamente todos os EPI para garantir un uso combinado eficaz e comproba a túa mobilidade. Faino coa axuda do comprobador verificador.